Ola, que tal? Moi boas, benvidos a unha nova entrevista aquí en Atlántico TV, hoxe coa poeta Elba Pedrosa. Que tal, como estás? Hola, moi ben, moi Aparte, ben. premiada fai moi pouco co premio a poesía, a mellor poesía en galego. Non sei se era esperado, pillouche un pouco de sorpresa ou... Pois a verdade é que pilloume totalmente de sorpresa, porque é un premio a mellor poesía de Galicia do 2024 que se entregou mesmo o día de onte no Auditorio de Galicia. O xurado fai unha escolma de poesías, tanto de Galicia como de Portugal e tamén de músicas. Finalmente selecciona tres, e o público quen deses tres poemas pois elixe a poesía gañadora, co cal non era para nada esperado e moi ilusionante. Aparte, doble merecemento porque vota o xurado, pero tamén vota o público, non? Entón aí convenciches os dous. Pois iso, miramos así, a verdade é que sí, non? Que tanta xente pois elixira este poema como o mellor do ano de Galicia, pois do gusto da xente, non? Pois fai moitísima ilusión. O poema onde imos agora, creo que todos os poemas teñen unha historia. Cal é a historia deste poema? Sí. Este poema fai parte dun poemario que se chama Desamar ultrasónico. É un conxunto de poemas que falan sobre o proceso do desamor. Entón, onde imos agora fala moi en concreto de esa segunda parte, non? E agora que? Cando xa todo está desvencellado, non? Onde imos, que facemos? Está tamén moi relacionado coas mortes nas guerras, coas violencias psicolóxicas, non? Que moitas veces marcan estes procesos de, por desgraza, marcan estes procesos de desamar. Onde imos agora, pois fai esa pregunta, non? Que non aprendemos nada de nada, non sacamos conclusións de todas as mortes, de todos os maltratos que hai no mundo para que non sigamos facendo as cousas mal, e agora onde imos? Cando todo acaba? Que boa reflexión, non? De poñer un espectro, un análise de onde estamos agora neste mundo e por que non estamos aprendendo. Pois claro, eso é un pouco o que tenta cuestionar o poema, non? Porque a poesía ao final o que fai é ir un pouco a contracorrente, non? Imos parar, imos analizar as cousas e imos pensalas pois doutro modo, non? Do modo que neste caso pois unha escritora, unha poeta as mira, faise moitos cuestionamentos, non, sobre as cousas, e eu a verdade que esa era a miña teima, non? Onde imos agora e con todo o que leva pasado, con todas as mortes acontecidas, con todas as guerras, con todos os lumes nos bosques, non? Que tamén se matan moitas a vida, non? É un pouco metafórico con todo iso, e falando tamén da violencia psicolóxica, non? Que ao final hai moitos modos de matar, pero hai algúns que matan as almas, e non sei que será peor, se matar a alma ou matar o corpo. Non sei se o lector pode atopar unha solución no poema. Bueno, pois unha solución non o sei, pero sí que unha reflexión colectiva na sociedade, sí. É que este poemario que fala todo deste desamor e da violencia psicolóxica moitas veces, non? Hai un dos poemas que di teño na cabeza unha morea de paxaros, non? Porque chega un momento tamén no que xa non sabes diferenciar, non? Se estás tolo ou non. Nestes procesos psicolóxicos tan dorosos, pois ás veces xorden esas dúbidas, pero onde imos agora xusto tenta esa reflexión para entre todos a ver se atopamos unha solución. É importante atopar unha solución no mundo no que estamos. Aparte, non vin que non só tocas a poesía, eu tamén vin que tes un par de novelas por aí. Non sei se é moi diferente ao facer poesía ou facer novela. Totalmente distinto. Teño un ensaio de pensamento creativo e teño dúas novelas e este poemario. Claro, o proceso é totalmente distinto, a parte de o que chamo a parte cognitiva, non? De como
como traballas a atención e o pensamento crítico e despois a metodoloxía de traballo. Unha novela leva moitos anos escribila e ter unha trama moi predeterminada para facerlo un pouco de maneira un pouco consciente. E a poesía non é que non leve tempo, tamén leva tempo. De feito, estes poemas recompilados desde o ano 2019, non? Sempre con este foco neste proceso. Saíron no ano pasado con edicións en Bora. É outro modo de traballar totalmente distinto a cabeciña. Igual tamén hai que poñerlle esa pizca de sensibilidade que ten que ter a poesía e que non ten por que ter a novela. Sí, na novela podes agocharte moitísimo máis, non tes por que ser para nada ti, de feito, o mellor é que non se mire para nada onde está a parte persoal ou onde está a ficción. E si que na poesía, o final é un modo de, como dicíamos, de cuestionamento, de mirar as cousas, de poñelo foco onde ti como persoa que escribes a poesía estás a ver, non? Ou queres ver, queres aclarar. Estás atopando esas razóns que expliquen as cousas que pasan na cotidiandade, entón sí que é moito máis... É íntimo tamén. Sí. Non sei se queda coa novela ou coa poesía ou non se pode quedar como papá ou mamá. Pois mira, a verdade é que non podo quedar con... porque cada unha ten o seu momento, ten os seus tempos e ten o seu estado anímico para escribir unha cousa ou outra. E ao mesmo tempo, por exemplo, a poesía, a lingua galega dalle unha musicalidade que de feito non está traducido o libro porque é que non pinta nada traducir un poema. Levámoslo ás Illas Canarias, é un espectáculo porque deste libro hai unha performance, unha actuación con dous músicos, con Álvaro Iglesias e Xosé Liz, que compuxeron, Álvaro Iglesias compuxo unha melodía para cada un dos poemas, que por certo está colgado en Spotify, Desamar Ultrasónico. Levámoslo ás Illas Canarias o espectáculo, pero non está traducido, non foi en galego, e a xente, que estamos a falar de emocións, hai unha performance tamén, non? E pois perfectamente capta o que queres dicir. Aparte, xa que sacas o tema das Islas Canarias, chama a atención de que ti eres nada en Tenerife, eres o premio da poesía galega do ano 2024-2025. Entón, contanos un pouco como é a historia esa de que nadas en Tenerife, pero eres galega. Pois como Alejandro Sanz, que teño o corazón partido, pois exactamente igual, sempre contesto o mesmo, porque é que é así, meus pais son galegos, foron traballar ás Illas Canarias, eu nacín alí e despois voltamos cando tiña apenas 3 anos, co cal a miña infancia paseina toda aquí. Estudei fora, pero coñecín de novo moita xente das Illas Canarias, non? E desas lembranzas de cousas que te contan, non? De cando eras nena, todas esas memorias familiares dos tempos pasados nas illas, nesas idades tan boas que un matrimonio recén casado cos primeiros fillos, non? Sempre tiña unhas lembranzas moi lindas, tamén culturais das illas. Teño moitísima afinidade coas xentes, coas illas, e penso que os galegos, ademais, temos moito vencellamento, non? Moitos emigraron alí, traballaron alí, mesmo eu tamén estive un tempo traballando nas Illas Canarias. A parte de poeta, novelista, eu tamén vin que tamén eres actriz, presentadora, eu non sei como che dá o tempo a facer todo iso. Pois supoño que por unha hiperactividade non diagnosticada, pode ser por unha banda, e por outra banda pola miña condición de muller e de artista. Digo de muller porque ao final nos vemos obrigadas a facer moitísimas cousas, non? Levamos un pouco estas cargas ancestrais, en fin, entón sempre as mulleres levamos facendo moitas cargas mentais diferentes as vosas, non? Xa estamos un pouco afeitas a eses ritmos. E por outra parte, polo feito de ser artista, non? Vivir da arte, vivir da cultura é realmente ben complexo, entón ou faz moitas cousas e o mellor que non chegas ao final de mes, e aínda así eche moi difícil, non? E, bueno, tamén é certo que as disciplinas que elixo son as que me
gostan máis. Non, pero es que penso que podo ter talento. E logo, para rematar, Elba, quería retomar un pouco o tema da poesía, porque tirando unha reflexión se fala de que a poesía non está no top, digamos, da literatura. Eu creo que non é así, non sei como o ves ti a poesía dentro da literatura, como está de saúde ahora mesmo? Pois eu penso que agora mesmo está empezando a gozar de moita mellor saúde. Penso que a sociedade, en xeral, estamos nuns tempos moi complicados, está todo moi desfeito, e temos moitísimas crises, non, persoais e como sociedades. Está o mundo tolo en guerra, por non sinalar co dedo, non? Entón, que nestes momentos, tal e como foi tamén na pandemia, non, que a xente precisou de atopar saídas. Neste momento a poesía está tendo máis relevancia porque a xente está moi mal, estáse a plantexar moitas cousas, a preguntarse moitas cousas, xorden moitos poemas, non? Porque hai moitas dúbidas. Temos moitos autores, ademais galegos, galegas, non? Temos a Yolanda Castaño, a Olga Novo, temos a Ismael Ramos, moitísimos poetas novos e non tan novos tamén, como a min, que non son tan noviña xa, que empezamos a ter máis visibilidade. Bueno, digo empezamos, hai moitas poetas non destas que citei, que son premios nacionais de poesía, que levan xa moito tempo traballando, pero neste momento é un momento bo para a poesía, esperanzador. Grazas a Deus. Moitísimas gracias, Elba, noraboa outra vez por ese premio, nada, esperamos verte pronto por aquí. Moitísimas grazas a vos, encantada.